Vou camiño de Caión para Holanda. Sabendo que eres un cremeiro profesional agora, ademais, de onde ven toda a vinculación coa Costa da Morte? Camiño de Caión para Holanda. O mar estuvo sempre moi presente na miña vida. Meus pais compraron por aquí fai moitísimos anos, entón todo isto que vedes aquí diante, para min é unha paisaxe absolutamente familiar. O mar encantoume, a praia de Barrañán é a miña praia desde pequeniño, a coller cunchiñas, facer cadros de cunchiñas, unha colección de ollos de boi que sobrepasa os 5.000. Todas estas cousas sempre me apasionan, entrar nas tocas, ir a pescar, as tocas que fai o mar, recoller bollas, pois todo ese tipo de cousas forma parte da miña vida cotidiana, eu iso fago con moita regularidade. E, bueno, un bon día deixome por vin as bollas e, joder, que bonito é isto, cando de coloríns e tal, e fun apañando unha, outra, hasta 1000 e pico que teño na actualidade, e parei, porque na casa xa me estaba pensando, pero tú estás tumbado, que xa parece o loco dos gatos, o que colecciona bichería, e non, pero, bueno, é unha paixón, non é unha paixón, e a Costa da Morte, non a Costa da Morte, porque a Costa da Morte é moi grande. Pero de algún modo que todos os discos pois temos referencias a Cabo a Vilán, esa relación con Montepindo. Dos os discos, no primeiro o Dolmen de Dombate, o segundo o Roncudo, no terceiro o Arasolis, no cuarto en Plenilunio son as dunas de Baldaio, en Cabo do Mundo pois as referencias á Costa da Morte son constantes a través do Urbano Lubrís tamén, en Espiral as fotos están feitas no Castro de Borneiro, hasta hoxe en día, o sea, as cancións permanentemente aparecen cancións da Costa da Morte, bueno, é unha paixón, me tira moito, é probablemente unha das zonas máis ancestrais de Galicia, que todavía mantén cousas que en outros lugares xa non hai, e encima o mar rega todo isto de unha maneira especial, porque o Atlántico nos marca tanto que nos fai ser diferentes, e a Costa da Morte a xente é especialmente diferente. A historia é unha historia curiosa esta, porque o ano pasado tocamos ali e nos dixeron tedes que tocar isto, que isto é un himno en Callón, que a xente en Callón conoce esta canción, e o caso é que me cantaron, eu fun co móvil ali un día de verán, a ver, grava aí e tal, e me veu un home que é o contacto que nos serviu aí para conocer despois a señora, e o camello, son un rollo de ai, mi madriña querida, pero o trasfondo do que o tipo cantaba, que cantaba mal, de carallo, o trasfondo, e de, hostia, pero aquí hai algo potente, o sea, este tío canta mal, pero o que está cantando é algo poderoso, joder, entonces eu lle dixen, bueno, vamos a pulir un pouco esta historia, e efectivamente, pulímola un pouquiño mellor, fixemos esa versión durante o concerto de Callón, exitazo total, non sei que, entón, claro, no compromiso do momento, eu naquela noite dixen, bueno, pois me comprometemos a que vamos a facer unha versión que vai estar incluída no vindeiro disco. Bien, o sea, isto é un marrón, pero bueno, se dixo, realmente a peza era moi bonita, pero claro, ainda non estaba temática, non sabíamos quen iba a ser a cantante Lorna Loure que iba a vir, se podía cantar, se non, se íbamos a facer, se non. O caso é que entra Paula e toda a historia, e eu non se me esquecía esa historia. Volvimos a Caión, volvín da man deste home que a cantou tan mal e de outro amigo, nos levaron á casa da señora, me quedei loco, o sea, unha señoriña, non é moi maior tampouco, cantou, bueno, unha delicia, o sea, unha maravilla, entón o que fixen foi gravala con unha cámara mejor que estas. con perdón, ella pasei a Paula e dixe, bueno, isto é outro traballo, amiga. Olhos